Outro acordo en materia de vivenda, seguimos co obxectivo de duplicar o parque público en 4 anos. Como todos os consellos, traemos un acordo neste sentido. Este é a autorización de licitar a contratación de 36 vivendas públicas nunha parcela que nos cedeu o Concello de Porriño. 36 vivendas, investimento de algo máis de 8 millóns de euros. A parcela ten 1.900 metros cuadrados, está na zona de Sequeiras, no Concello de Porriño, e a previsión, isto é a licitación das obras, é ter rematadas as vivendas antes de que remate o ano 2028. E o último acordo, tamén de vivenda, que vai explicar ahora a conselleira máis pelo miúdo, se enmarca dentro da estrategia de solo residencial que busca, ademais da promoción directa que está facendo a Xunta de Galicia de Vivenda para duplicar o parque actual, queremos tamén habilitar terreos para favorecer que cooperativas e promotores construyan 20.000 vivendas protegidas e ata 5.000 vivendas de precio libre. Isto exixe moitos traballos, tanto do punto de vista administrativo como tamén obras de urbanización, e para iso a Xunta de Galicia agora mesmo está tramitando 12 PIAs, 12 proxectos de interese autonómico en 11 concellos galegos. O de hoxe, é dos máis importantes, dos máis potentes en investimento, afecta o Concello de Vigo. Hoxe aprobamos o proxecto de interese autonómico, o PIA, para habilitar solo residencial na zona do Ofimático, no Concello de Vigo, e construir 2.000 vivendas, prácticamente o 100% con carácter protegido. Son 21 hectáreas na parroquia de Lavadores, en Vigo, xa digo, 2.000 vivendas, e o que facemos para axilizar plazos o máximo posible é traballar conxuntamente na xestión das obras de urbanización dos terreos, aparte de toda a tramitación administrativa. Pero dou a palabra a conselleira para que o explique máis polo miúdo. Gracias, presidente. Facilitar acceso á vivenda. Avanzamos sen descanso neste obxectivo e por iso non só temos como reto duplicar o noso parque público de vivenda, senón tamén que nos fixamos o obxectivo de habilitar solo onde se poida construir. Estrategia de planificación, estrategia de xestión, de urbanización, para que no ano 28 Galicia conte con solo urbanizado onde se poida construir. Porque a día de hoxe Galicia adoece de superficie hábil para edificar. E lembremos que sen solo non hai vivendas. Temos xa plenamente operativa a nosa estrategia galega de desenvolvemento de solo residencial. Estamos dando pasos de xigantes neste aspecto. Modificamos normativa. Regulamos os proxectos de interese autonómico residencial. Somos a única comunidade autónoma que o está a facer. Unha estrategia que nos permite tomar a iniciativa dende a Xunta de Galicia, nos permite axilizar trámites, desburocratizar, tramitar pola vía de urxencia, que o que a situación o precisa. Dende a entrada en vigor desta modificación, o pasado 1 de xaneiro de 2025, temos xa declarados, como dicía o presidente, 12 ámbitos como proxectos de interese autonómico residencial: Vigo, Coruña, Santiago, Arteixo, Ourense, Pontevedra, Lugo, Porriño, Marín, Ribadeo e Vilagarcía. Queremos garantir solo onde poder construir 25.000 vivendas aproximadamente, das cales 20.000 serán protegidas. E todas estas vivendas protegidas, tanto as públicas como as privadas, terán calificación permanente indefinida, serán protegidas indefinidamente e poderán destinarse, por suposto, tanto á renta, tanto ao alugueiro como á venta. Hai uns días o Consello da Xunta daba conta da aprobación inicial do PIA do Sagrado Corazón no Concello de Lugo. E hoxe aprobamos en Consello de Xunta a aprobación inicial dun dos 2 PIAs que temos para o Concello de Vigo, porque Vigo é a cidade onde máis inscritos hai en rexistro de demandantes de vivenda de Galicia. Trátase do PIA coñecido como o Ofimático. Como podedes ver na diapositiva, sitúase na parroquia de Santa Cristina de Lavadores, ao carón da Avenida de Madrid, que está grafiada en cor vermello. Delimitamos 210.000 metros cadrados de solo, 21 hectáreas en total que permitirán que a nosa cidade medre cara ao sur. Aí está a imaxe. Como chegamos ata aquí?
En abril do ano 25 declaramos o interese autonómico. Ese mesmo mes remitimos ao Concello de Vigo esta delimitación inicial aos efectos de que o Concello de Vigo manifestase a súa conformidade. O 5 de xuño do pasado ano, o Concello de Vigo manifesta a súa conformidade, polo tanto, xa procedemos á publicación no Diario Oficial de Galicia desta delimitación inicial e tramitamos toda a tramitación da avaliación ambiental. En decembro do pasado ano xa temos todos os oqueis pertinentes para hoxe poder aprobalo inicialmente. Polo tanto, axilidade e coordinación en todos estes procedementos con todas as administracións implicadas. Estamos ante o inicio dun novo barrio na cidade, con novos fogares, ben comunicado, con espacios verdes, con zonas de lecer, con servicios. Que proxectamos? Como podedes ver na imaxe, proxectamos vivenda colectiva, edificios, que son os que aparecen grafiados en cor marrón. Serán edificios que oscilarán entre as 4 e 7 plantas de altura, agás os 3 bloques de edificios que se sitúan no corón da Avenida de Madrid, que teñen baixo máis 12. Compleméntase, por suposto, con usos terciarios e comerciais complementarios, podendo ter locais comerciais en planta baixa. Un área comercial específica no suroeste que é agraciada con cor vermello. Reservas de solo para dotación de equipamento comunitario, 3 grandes reservas que están grafiadas en cor azul. A vivenda unifamiliar, illada, pareada ou en rigleira, para facilitar os realoxos é a destacada en cor amarillo. Unha residencia xuvenil xa anunciada para a mocidade que é a destacada en cor rosa. Por suposto, amplas zonas verdes, en cor verde, máis de 2.000 novas árbores, espacios libres e prazas de aparcamento. Podedes ver tamén unha rede viaria perfectamente estructurada, optimizada, interconectada, nova rede viaria que conectará coas infraestructuras xa existentes. Todos os servicios necesarios para darlle vida a este novo barrio en Vigo, lugares de ocio para práctica de deporte, comercios, hostalaría, porque no Fimático tamén se crearán moitas oportunidades de negocio para vigueses e viguesas. Nesta imaxe podemos apreciar claramente ese corredor verde e os espacios libres para disfrutes de familias e visitantes. Polo tanto, resultado final, 2.000 novas vivendas protegidas, que se complementarán cos usos terciarios, máis de 2.000 novas árbores, equipamentos públicos, prazas de aparcamento público, conexións viarias, saneamento, abastecimento, pluviais, redes de iluminación, redes de gas, de telecomunicación, todo o necesario para un novo ámbito na cidade olívica, cómodo, moderno, verde e próximo. Os prazos. Este mesmo xoves sairá publicado no DOGA a información pública, que terá un prazo de 15 días para presentar alegacións. Recadaremos os informes sectoriais oportunos, tendo en conta que o estamos a tramitar gracias á modificación normativa con carácter de urxencia. Polo tanto, o prazo de emisión destes informes é de mes e medio. Así as cousas, teremos aprobado definitivamente este proxecto de interese autonómico no último trimestre deste ano 26. A consultora adxudicataria xa ten a encomenda de tramitación do expediente de adquisición dos terreos, polo que xa no vindeiro ano, unha vez adquiridos os terreos, comenzaremos a urbanización do ámbito. Resultado final, no ano 28, urbanizado o ámbito, concursaremos as parcelas para que promotores e cooperativistas poidan construir estes novos fogares. O investimento previsto nestas obras de urbanización é de 22 millóns de euros, o que, por suposto, hai que sumar ese importante investimento inducido que se producirá tamén e os consecuentes postos de traballo. Seguimos, polo tanto, dando pasos en materia de vivenda sen descanso, nesta vez para facilitar o acceso á vivenda para a cidade olívica. Gracias.